A gravación do tráiler de terror que Producións Trípode gravou o venres na rúa Xusto Martínez concitou a participación de máis de 100 zombies, na súa meirande parte de alumnos procedentes dos distintos centros de ensinanza da vila, e a colaboración de 2 decenas de actores procedentes, uns da Escola Municipal de Teatro e outros procedentes do público, que nunha cifra superior ao 1.000 de persoas abarrotou a rúa que vai dende a Praza Constitución aos Minicines Central. Pero tamén houbo zombies que se achegaron dende Vigo ou Santiago de Compostela para vivir en primeira persoa unha terrorífica proposta. Xunto ás persoas participantes, 5 cámaras de televisión e casi unha decena de fotógrafos procedentes de distintos medios seguiron en directo o evento zombie, que se convertiu de forma e maneira espontáneas nun dos eventos máis descargados na rede durante toda a xornada do venres. Dicir tamén que tras os máis de 200 chocolates servidos ao final da Zombie Walk, o pase da primeira película programada, O Resplandor, abarrotou de público a iso das 12 da noite a sala de proxeccións de Minicines Central, polo que houbo que habilitar outra sala para dar cabida a todo o público asistente. En total foron preto de 150 persoas as que disfrutaron da película, unhas cifras que revelan ás claras o alto grau de implicación dos veciños nunha actividade que o ano que ven volverá a repetirse polas rúas da vila. O trailer resultante poderá empezar a visionarse en Minicines Central nun par de semanas, estando previsto que o día 10 de febreiro se xa presentado na gala final de clausura do festival que terá lugar no teatro. Recordar por último que este vindeiro venres, tamén ás 12 da noite, terá lugar a segunda proxección do ciclo, La Cosa, protagonizada por Mary Elizabeth Winstead e Erik Christian Olsen. Sinalar, para rematar, que segue aberto o certame de grabación de trailers de terror dirixido aos alumnos dos distintos institutos da vila. O prazo de entrega dos traballos pecharase o 3 de febreiro.
Samba.